Bueno, sí. Bueno, en primeiro lugar, darche as grazas pola túa colaboración con esta entrevista. Bueno, comezar preguntándoche, pois, como iniciaches no mundo da literatura galega? Pensei que era para falar máis de Rafael Dieste. Sí, Bueno, pero é igual. para facer No, unha pequena introducción. eu empecé escribindo no instituto, supoño que como vos. Daquela non había blogs, facíamos revistas, no? Publicábamos en papel, en ciclostil, e inicialmente o que escribía era poemas, porque durante unha época da vida de todos, aínda que despois non, porque a xente se distancia, non sei por qué, da literatura e sobre todo da poesía, pero hai un momento na vida de todos, na adolescencia, na primeira mocidade, que a poesía é importante, porque tamén son importantes as cancións, e as cancións teñen letras, e as letras, no fondo, son poemas, algunhas máis logradas e outras menos logradas. Entón, e por outro lado, a poesía, que é digamos, un exercicio de striptease sentimental e afectivo, pois tamén permite escribir para os demais e intentar lograr impactos nos demais, no? Con isto quero dicir que inicialmente, como moitas outras persoas, empecé escribindo para que me fixesen caso algunhas chicas. Como coñeceches a Rafael Dieste? Que é o que che chamou a atención dele? Bueno, eu lín a Rafael Dieste, non? Lín os dous libros que estaban máis accesibles daquela, non? Que eran Os arquivos do Trasno, unha obra na que reúne contos escritos en galego, e basicamente entre os anos 20 e 30, e despois lín Historias e invenciones de Félix Muriel, que é do ano 43, e que, bueno, foi publicado no exilio, aquí non era coñecido, ata que no ano 73, creo que a Alianza Editorial fai unha edición que redescubre a Rafael Dieste e as novas xeracións, entre elas a miña. E, bueno, desa lectura nace a admiración pola súa obra literaria, e ademais do feito de que eu son da Coruña e el vivía na Coruña, formaba parte un pouco fundamental da vida literaria da cidade, pois resultou bastante fácil e el moi accesible para coñecelo, e a partir de aí, pois é animado tamén por el, senón non o faría, pois frecuentei a súa casa, que estaba moi próxima á casa dos meus avós na Coruña. Entón eu ia visitar o meu avó, e acababa, o meu avó familiar, digamos, e acababa esa ronda, que normalmente era os sábados pola mañán, visitando o meu avó literario e afectivo, que era Rafael Dieste. E como el era un pozo de sabiduría, dispoñía de tempo para contar moitas cousas, pois tirei proveito dese coñecemento e desa accesibilidade de Rafael Dieste, pois para reafirmarme na miña vocación literaria. Como definirías o libre pensamento? O libre pensamento, este libro? Tanto que na clase estamos dando últimamente o libre pensamento, entonces relacionado co título do Bueno, libro. o libre pensamento é unha historia do século das luces, e isto non ten que ver exactamente con iso. Aquí o que se fala é
do pensamento dunha persoa libre, que é distinto ao tempo das luces e da ilustración. Entón, nese sentido, eu defino eso como, digamos, o irrenunciable exercicio do dereito que temos todos a dicir o que pensamos e a contar con que eso mereza o respeto de todos, dos que pensan o mesmo que a ti e dos que pensan distinto a ti. Eu, polo menos, é o que fago cos demais, evidentemente, era o que facía este na súa obra e na súa vida. E consideras a ti mesmo un libre pensador? Eu quero selo, sí. Non sei, correspondelle aos demais definirte, bueno, moitas veces temos unha idea de nos mesmos que non é a que prevalece nos demais, pero, bueno, eu aspiro a serlo, sí. Como crees que se atopa a situación da nosa lingua respecto á época de Rafael? Bueno, creo que a lingua deu moitísimos pasos atrás, digamos, no uso diario e no uso social. Eso é evidente, cada vez as estatísticas nos din que hai máis xente que vai abandonando o uso diario e familiar e a transmisión familiar do idioma. Eso é terrible. O que é a lingua literaria, en cambio, pois goza dunha situación moito mellor. O sea, nese sentido, o uso do galego foi para atrás, a respecto dos anos 20, 30, 40. Naquel tempo, o 90% da poboación falaba galego exclusivamente. Eso foi para atrás. En cambio, desde aquela, o que se ampliou moitísimo é o cultivo das letras e gañar para as letras galegas espazos nos que non estaban asentadas pois no tempo de Dieste. O sea, el publica unha obra de teatro e casi pode decirse que a primeira obra de teatro que se publica en galego. El publica uns relatos e casi son os primeiros que se publican. Bueno, entón, nese sentido, se foi gañando moito, porque agora hai ensaísmo en galego, hai teatro en galego, hai pensamento en galego, hai narrativa en galego, daquela eso prácticamente non existía. As primeiras obras narrativas son as da xeración Nós, as primeiras obras narrativas que trascenden, porque hai algunhas outras obras, non? Pero a primeira xeración que pretende instaurar a normalidade dentro da lingua e da cultura do país é a xeración Nós, a xeración de Dieste, que é posterior, en parte deudora diso, pero aínda así era todo incipiente e os títulos que se publicaban en galego eran moi poucos, os xéneros, había xéneros que non tiñan cultivo. Bueno, en todo iso gañouse moito, non? E foise normalizando unha cultura. O que pasa que en paralelo o que o idioma deu pasos atrás. Como influeu este autor na túa vida e na túa obra? Bueno, non sei eso. Bueno, na obra dos escritores influen todas as lecturas, non? E ti non podes nutrirte únicamente da obra dun autor, a non ser que sexa un autor, digamos, oceánico e tal, pero, bueno, normalmente influen na obra de alguén que escribe moitas obras, non? Incluso non é o mesmo digamos, a relación que estableces cun autor cando tes 20 anos e
e a que podes establecer cando tes 50 ou cando tes 60 ou cando non o lees igual. Porque, en certa maneira, as lecturas dos libros pechan o ciclo da autoría dun libro, non? Un libro construíse a partir da soidade, dedicándolle tempo, escribindo sobre o papel, sondando palabras sobre o papel ou nunha pantalla dun ordenador, e iso inicia o ciclo da autoría dun libro, pero un libro pecha o ciclo da autoría cando alguén o lee, porque a lectura tamén é creativa, e por iso un mesmo texto dicindo o mesmo nun libro para todos os que se acheguen a ese texto di cousas distintas a un lector e a outro lector, e iso é porque os lectores acaban sendo tamén autores dos libros. Entón, bueno, nese sentido creo que me perdí un pouco, pero nese sentido digamos que recolle os textos dos autores aos que admira de maneira distinta en función da época da vida en que os leas, non? Porque contanche cousas distintas se os lees aos 16 anos ou se os lees aos 40 anos. En todo caso, Rafael Dieste é importante como exemplo de persoa que basicamente está comprometida con el mesmo e polo tanto coa autenticidade, e por iso, sendo conveniente desde o punto de vista práctico que cultivase, por exemplo, a narrativa, na que foi un gran mestre, pois a fidelidade ao seu propio pensamento e a súa propia maneira de ser, o seu propio carácter, pois lle facía transitar por outros campos, non? Que pode ser a matemática, o teatro, o ensaio, e iso é porque foi libre e sempre escolleu o que en cada momento quería contar porque era o que lle preocupaba a él nese momento. E como lle preocupaba, quería aclararse e axudar a que os demais se aclarasen gracias ás palabras que el xuntaba nos seus libros. Cal pensas que foi a tua maior aportación cara ao galego? Bueno, non sei. Eu intento que os libros que escribo xustifiquen o asesinato de árbores, non? Porque para que un libro chegue aos lectores hai que acabar coa vida de moitas árbores, e entonces eso ten que estar justificado, non? Porque pola boa causa que facer un libro que diga cousas, non? E que teña calado. Entonces, bueno, non sei, eu intento que todos os libros que fago, pois, que justifiquen iso. E gustaríame que os lectores fosen quen de recoñecer iso. O que pasa que non me corresponde a mí iso, claro, non? Pero eu intento que o que escribo justifique a petición de atención que faz cando aparece un libro teu nun escaparate dunha librería. Estás reclamando atención para o que ti escribiches e, polo tanto, debes ter a cortesía cos lectores de entregarles algo que justifique iso, que é o que eu intento. Bueno, ata aquí a nosa entrevista, de novo damosche as grazas e gustaríanos que nos dedicaras unhas pequenas palabras, bueno, breves palabras para a xuventude galega, se pode ser. No, é que non sei que... Bueno, eu diría que a mocidade que aproveite ese tempo da vida tan importante para todos, porque de aí sae o que somos no futuro, e, polo tanto, é bo aproveitalo, é bo vivir as experiencias que se viven por primeira vez nese tempo, porque
nunca despois vas volver a darlle o primeiro bico a alguén, a estar namorado de alguén por primeira vez, a estar, o sea, é a etapa fundacional de case todo, non? Entón, nese sentido, pues, hai que vivila ben esa etapa, e o que si me gustaría, porque noto eso moito, non? Nos mozos de agora, é que non pensasen que por abandonar as raíces e por abandonar o galego que son máis universais. Desde aquí se pode ser tan universal como desde Brooklyn ou como desde Londres, non? E esa lección deu unha figura como a de Manuel Antonio, por exemplo, que no seu tempo escribía desde Rianxo en clave de mariñeiro de Rianxo, pero sendo ao mesmo tempo un cidadán desa época e do mundo, non? A min gustaríame que os mozos de agora, que son os que van ser a Galicia de dentro de 5 anos ou 10 ou 15 ou 20, que fosen conscientes de que temos que ser nós no mundo. Moitas gracias. Nada, a vos.